os pobres adolescentes co baño que lle están dando os rapaces esta noite van ter que ter dereito de réplica. Pero como non se atreven a enfrontarse a vos un por un, tivemos que chamar por 5. Un aplauso para Ofelia, Hugo, Silvia, DJ Leivas e aí. Hola. Hola. Que tal, Ofelia? Hola, Que tal? Hola, Silvia. Ai, tantos bicos. Estaba pensando, a vos gusta vos dar bicos, porque o mesmo vos obriguei e non era cuestión, non? Non hai problema. Así que non vos atrevíades a vir un por un, a enfrontarvos aquí con estes que fostes vos, non hai tantos anos. E os nenos vanse enfrontar con estes que serán eles e máis elas, dentro de non tantos anos. Un por un. Imos empezar por aí, unha rapeira moañesa de 18 anos que estuda primeiro... Viguesa, agora xa radicada en Vigo. No, Vigo, nací en Vigo. Ah, vale. Nací en Vigo. Que estuda primeiro de telecomunicacións. Sí. Adolescencia tan terrible, como din os rapaces. Sí, é un pouco terrible. Eu penso que sobre todo no comezo da adolescencia, ali polos 12, 13 anos, eu penso que é unha idade moi conflictiva e moi difícil. Eu penso que sí, comezamos a topar co mundo, non? Sobre todo coa xente, a relacionarnos con outra xente similar a nós, non? Empezamos a cambiar, cada persona faise distinta, empezan os piques, e aí comezas a darte conta do que é o mundo, non? E a Hugo, DJ Leivas, e con ese sobrenome xa vedes que o que fai no seu tempo libre, ti cando notaches que iso que contaba aí se empezaba a pasar a ti? Uns 13 anos ou así. Desde que empezamos a ir ao instituto, empezanos a gustar algo máis as pequenas e tal, pois... Ai, claro. E Ofelia, que é unha compostelá que vive a súa adolescencia a tope, que é o mellor da adolescencia, Ofelia? O mellor da adolescencia, para min, Sí. a ver, é a festa. Porque podes ir a clase e aínda non és maior, entón aínda non te tens que comportar de todo, porque és un adolescente, un incomprendido, entón... A ti? Non nos avancemos o debate. Coñezamos primeiro a Hugo, que é cantante, con 17 anos xa ten un disco publicado, e que foi o peor, o que está sendo o peor da túa adolescencia, Hugo? Pois quizás a liberdade que temos. Iso é malo? É malo según pa que, según se sabes controlarte ou non, eso é E ti soubeches, ou hai momentos que é difícil saber utilizar esa liberdade? Pois depende, nos estudios quizás a veces fallamos un pouquiño, pero bueno, máis ou menos levase ben. E Silvia, que está aquí no medio de todos, foi a gañadora, a mellor oradora da primeira Liga Galega de debate. Dicir, que sabe discutir. Entón, na túa casa, teus pais teñen o difícil contigo, non? Hai problemas, sí. Por que discutides? O de todos os adolescentes, non saias con esa roupa, volve pronto, e todos queremos máis liberdade, canto máis maiores máis. E os nenos, vos berrades cos vosos pais? Sí, sí, pero vos que queredes, cando se berra máis? De neno, ben, quedou claro que non hai coincidencia total. Pero berrase máis sendo adolescente. Sí, hai máis disputas sobre máis temas. Vos berrades moito, o resto, cos vosos pais? Sí. O tema número 1 de fricción cos pais, cale? Solí. Ahora, por exemplo, non? Sí. Hasta que hora? As notas. E a roupa? Tamén. Sí. No seu momento. En parte. Porque que vos din? Actualmente eu creo que os pais se acaban afacendo, non? Despois dunha etapa, ti chegas á adolescencia, non? Te metes, moita xente chega á adolescencia e se mete nunha subcultura ou non, noutra, non? No rock, ou no heavy metal, ou no rap. Entón, os pais é bastante difícil recoñecer que os seus fillos se estén metendo nun ambiente que eles non saben moi ben de que se trata, non? E penso que un pouco, por exemplo, a vestimenta, non? O xeito de vestir e tal, pois non o saben coller hasta que pasa un certo tempo e se sabe que tipo de pais teñas. Pero mirade que non solles pasa aos pais, eso tamén lles pasa aos vosos irmáns pequenos e se non escoitade. Os adolescentes están preocupadísimos polo seu aspecto, escollen con moito tino a roupa que poñen e sei que gastan cada día medio frasco de colonia. A ver, un bo sería unha roupa tamén como a nosa, moi ben, si jerseis ben postos, con camiseta ademais, porque algúns sí que non poñen camiseta. Sempre van a moda. Con moito perfume. Bueno, Hai algúns que con desodorante. Algúns cheiran a... Pantalóns como chándales, usan mal chándales que creo que vaqueros, creo.
Tamén levan camisetas así, todas con fuego. Elas con roupa apretada e, por exemplo, con zapatos máis altos. Moi ben, teñen moi bo gusto. Pa mí no. Cos pantalóns na punta do cu. Os adolescentes de aquí da escola levan os calzoncillos de color verde cloaca. Aquí os mozos non levaredes os calzóns desas cores extrañas e os pantalóns na punta do cu. A ver, levantadevos. Levantadevos que ver eu onde levades os pantalóns. Home, non levantes algo. Na punta do cu. No. un pouco máis abaixo. Eu creo que está invertido un pouco, non? Antes éramos os rapeiros os que levábamos os pantalóns anchos e os de pop e os de rock os que levaban os pitillos, non? Ahora como que se dá un pouco a volta a cousa. Isto de que as rapazas... Porque dicían, hai que ir á moda. Pois xa dicía antes a ir que non hai unha soa moda, nin para ninguén, nin para as adolescentes. Entón, Ofelia, ti cal dirías que a moda principal hoxe entre a xente nova? A moda principal hoxe casi sempre son pitillos, logo deportivas, tenis, o que queran levar, botines levanse máis últimamente, levanse os botines. De arriba, unha camiseta, levase moitísimo a de I Love London. Esa poñen a todas as rapazas. Na miña clase teñen 6 ou 7. E logo as típicas chaquetas de Zara Classic que son larguiñas, sabes, que antes eran curtas, pois agora son largas. Esa é a vestimenta. Eu podo pasar. Bueno, ti non vas a moda. É que os adolescentes xa onde vai, pobriña. Claro. E aquí os nenos, como vos parece que visten? Cristina máis César, os adolescentes. Cristina. Outros máis. A ver, quen che gusta máis, Cristina? Quen che gusta máis? A min, E cando seas grande vas vestir como Ofelia, non fagas trampa que te vexo. como se chamaba do medio? Como se chama? Silvia. Silvia. Ai, Silvia. A ver, e ti vas levar os pantalóns na punta do cu? César. Non. Onde os levas? A ver, vos vides moi guapos. Os levo bastante baixos, pero na punta do cu non. Oi, Cristina, e ti tes gana de poder maquillarte? Sí, unha pouca. Sí, e que te vas pintar ti? Eu me pinto só os fines de semana, que para ir ao colexio vou aprender non a pintar a mona. Oh! Defendedevos. É verdade que as rapazas van pintadísimas, ou ides pintadísimas agora, que como ides ir con 15 anos pintadas así? Hai de todo. Hai de todo, pero con 15 anos e con 25. Pero sí que dá gana cando un pode por fin, ou unha pode por fin pintarse, pois ten gana de probar, non? Sempre ves as chicas maiores pintadas e cando tes oportunidade non a perdes, eu tamén quero. E aquí os rapaces, a vos que vos parece mellor? Que as rapazas se pinten moito, pouco, regular? O natural mellor, eu creo. O natural mellor? Sí. Sí? Así sabemos Outro como Hugo son. coincide tamén? Eu creo que tamén, porque maquilladas sempre están aí ocultas baixo unha Home, que sombra. se ocultan. As modelos e todas estas, as ves pola tele, todas guapísimas. E logo as ves nas revistas, na Quarter in Touch, feísimas todas, E dis, eu tamén podo ser así, entón... E a roupa que un pon tamén ten certa relación coa música que un escoita, e coa música que lle gusta, Claro. non? No teu caso aí, por exemplo, ten que ver. Claro, ten que ver. Evidentemente, pois a estética dun rapeiro é a típica estética pois de pantalones anchos, non? Neste caso, no meu caso, actualmente, neste momento non, pero bueno, son aditas ser zapatillas, non moi chamativas, non moi bonitas. Pois roupa deportiva en xeral, non? É roupa grande, e ás veces cadenas. E a roupa de DJ, cando estás na cabina, DJ Leivas, como hai que ir? Eu visto máis ou menos normal, como me gusta a mí, poño unhas zapatillas, uns pantalóns e unha camiseta. Pero a música que é para ti? É unha maneira tamén... Isto é unhas túas cancións, non? E isto que é? O noso primeiro single, isto facémolo eu e un compañeiro. Isto é Italo Dance. E o Italo Dance que ven sendo? Unha modalidade da música dance, que é a música discoteca, que é por onde aposta máis por ela, como o nombre di, é de Italia, claro. Despois imos seguir bailando. Xa me contaredes como se vai. Eles xa saben. Nunca estiveron nunha discoteca, pero xa saben bailar nunha discoteca. Xa están aprendidos. Pois, ai, sí, algún sabe. Que
Que adolescentes van dar estes ananos. A verdade é que a diversión é o máis importante en calquera etapa da vida, pero na adolescencia, din os pequenos que é o único. Non, disfrutan facendo mal. Disfrutan fumando, botellón, estragando todo, ir á festa da fraga, facendo mal. Ou tamén van ás discotecas a ir a bailar, encontran parella e facer loquerías coas motos e cosas así. Sí, pero si tamén se diverten. Van a tomar botellón, a discoteca, salen polas noites. empezan a emborracharse. Hai moitos adolescentes que xa fuman, que saír de marcha. Sí, van de discotecas. Pero cando estás fora do colexio xogan o tute e iso, divértense así. Os chicos son moi fans de pescar na